Estamos na praia do Castelo de Muros, onde a asociación do mesmo nome organiza a 11ª edición do Castelo Rock. 2 días, 10 bandas, música a rachar aquí na ría de Muros en Oia, en Muros, Castelo Rock. Vamosalo. Estamos aquí con Agorafobia, acaba de dar o seu concerto no Castelo Rock de Muros. Bueno, a primeira pregunta, que tal o concerto? Como foi? Pois, me parece que foi un concerto moi potente. Moi potente, por qué? Porque a xente o recibiu moi ben, nos sentímonos moi cómodas e ao final foi apoteósico, o sea que moi potente. E bueno, Agorafobia, están aquí, son 5 rapazas que non lle preguntei nin o nome, como vos chamades? Que hai que presentarse primeiro, quen sodes? Aislín, Paula, Susana, Sabela, Lucía. E Lucía, pois bueno, aquí son 5 rapazas de Boiro que, bueno, levan tocando xa uns aniños, 8 anos, non? Facendo, bueno, versións de temas en inglés, non? Tedes, todos os temas son temas, son versións ou tedes tamén temas propios? Temos temas propios, uns cuantos, ademais. Digamos que a minoría son versións. Estamos preparando, pois, un novo EP, sacamos outro fai pouquiño. Bueno, seguimos aí, sempre compoñendo e pa diante. Vale, nos coñecemos vos o ano pasado cando, bueno, gañastes, presentastes vos o concerto, o concurso do Son Rías Baixas, gañastes, tocastes ali en Bueu. Como foi a experiencia por ali, por Bueu? A verdade é que moi ben, como aquí pero con máis xente. Os grupos moi ben, o trato moi bo, todo perfecto, verdad? Entón aquí pouca xente hoxe, que non había moita xente hoxe no Castelo, esperades máis xente por aquí. Bueno, como estábamos de segundas, ao principio é un pouco difícil, pero cara a metade do concerto foi xa chegando moita máis xente, xa digamos que estaban máis receptivos, daba gusto tocar. Sí. A ver, a pregunta típica, seguro que vos fan sempre, non? Un grupo de 5 rapazas, non? Iso non é normal, non? Mirar un grupo xa son mulleres tocando 5 rapazas. Notades, non sei, por parte do público e por parte do resto da xente que está, pois, do resto de grupos, algún, bueno, non sei, un trato especial por ser mulleres ou entendedes que non, que sodes un grupo máis e que facedes música como os demais e non hai diferentes. Que opinades? Somos un grupo máis, claro, sí, por supuesto. Sí, no, pois sabedes que hai veces que, bueno, sempre hai ese rollo o mundo do rock tende a ser un pouco machista ás veces, non? Entón, cando hai un grupo só de rapazas, pois non se valora a veces polo que fan. Vos pensades que isto é así, non? Pensades que vos tratan igual e que reciben a música normal? Eu creo que a nosa intención non é destacar, nin é facer algo distinto, simplemente facer música como pode facer outro grupo calquera e que a xente escoite a nosa música, que nos vexa a nós pola nosa música, como calquer grupo. Moi ben. Cantades todos os temas en inglés, non? Ou tedes temas galego, castelán, toda a produción de Agorafobia é en inglés. Pensades facéndolo por algún concreto? A idea é poder chegar a máis xente, a máis públicos, ou é porque vos sai así a música, pois oi, vai dese xeito? Esa mellor que cho contaste, Aislín, porque é a principal compositora. Pois Aislín, contame, por que en inglés? Pois a verdade é que, sen ser por ningunha razón especial, acaban saindo todas as cancións en inglés. Eu supoño que é unha cuestión de non querer expoñerme e facer as letras en castelán ou galego, porque me sinto máis cómoda quizá manexando un idioma que a xente en general lle resulta máis difícil comprender. Entonces aí teño máis liberdade para escribir e a xente ten que comerse un pouco máis a cabeza para saber o que din as letras. Claro, che decir, os digo, o sea que compós pensando que non entendan o que dis, esa é a idea. Non, compoño pensando en que bueno, isto é difícil de explicar, non? Ti cando compós estás deixando unha parte de ti, non? Na canción, creo que poñerlo en castelán ou en galego xa é poñerlo demasiado fácil. Entonces prefiro que a xente, pois, se de verdade lle gusta, busca a canción, intente
pois traducila, non sei, que amanece un pouco a letra aí, que tamén é unha maneira de aprendela. Pensades que polo feito cantar en inglés, aínda que non sexa a propósito, pero pensades que podedes ter máis repercusión fora, xa non só dentro do Estado, senón incluso pois a nivel europeo ou así, ou non credes que cantar en inglés pode abrir portas para, bueno, pois para que a vosa música soe tamén fora? É dicir, aínda que non sexa algo que se fai por iso, non? Creo que a resposta xeral é que non descartamos nada nun futuro. E acabamos antes. Bueno, xa para acabar, que pasa en Boiro, non? Que pasa no Barbán San Seral, que é berce de muitísima música, non? Estou pensando ahora mismo en Delacazans, por exemplo, que tamén son de Boiro, están os heredeiros míticos de sempre. Por que é tan roqueiro? Porque aparte as bandas que salen ali non fan power pop, precisamente, non? O sea, senta ali, gusta a tralla, por que é tan roqueiro Barbáns? Pois non é polo alcalde, a verdade. Non vos gusta o alcalde, non vos van chamar para a festa do pueblo, Xa non chaman, Bueno, a verdade creo que é iniciativa da xente, principalmente. Houbo locais que xerminaron ese gusto pola música rock, como foi o Rockstar na súa época, no que pinchaba Fran Velo, que foi o baixista dos Heredeiros. Nesa época, pois, aí saíron Triángulo de Amor de Izarro, saíron os Heredeiros, saíron moitos grupos moi bons. Hai que alimentarse un pouco do que mamamos cando éramos adolescentes e agora podemos proxectalo, supoño. Pois nada, quedades entón, pois iso, coa música que viviron e que mamaron estas rapazas cando eran novas en Boiro, que agora levan polos escenarios do país adiante, como pois esta mesma noite aquí no Castelo Rock, en Muros. Seguimos no Castelo Rock, estamos aquí agora mentre está soando
por aí detrás o Caimán do Río Tea, estamos con Trapallada Ska, un grupo de Monte Alto da Coruña que bueno, que vai pechar a primeira xornada hoxe aquí en Muros. Estiveron a semana pasada tocando en Pardiñas no Festival 35 edición. Que tal por ali por Pardiñas? Espectacular, moitísima xente, a verdade que non esperamos porque o tempo era bastante malo, bueno, como hoxe. E a verdade que moi ben, moi entregados e moi sorprendidos, non? Sabemos un poquinho que era Pardiñas, pero a verdade que a sorpresa, as 4 da mañá tocando, non? Toda esa xente, moi ben, moi ben. Si, no, a xente aguantou porque miramos aí polo Facebook en unhas fotos do Pixelín aparte moi guapas, milleiros de persoas ali, no, a última hora con vos, e a xente bailando porque o rollo é rollo folk e entrou ben Trapallada aí ou que? Sí, bueno, pareceu que sí, joder, a verdade que non sei, tampouco... No, nunca vin tampouco, bueno, Diplomático xa tocou algunha vez, sí que a verdade que non é parecido, pero sí que ten similitude moi ben, a verdade que a xente é espectacular. Chapó. Sí, bueno, Trapallada non son Diplomáticos, pero sí que teñen a Diplomáticos como un dos grupos, non, que, bueno, que de referencia, non? Diplomáticos, Enreira, esto levades a 10 anos tocando, non? Como nace Trapallada? Pois, a ver, nace realmente escoitando eses grupos e dicir, joder, queremos facer eso. Así, un collo unha guitarra, ti que tocas, eu a batería, eu tal. Xuntarse, romper a cabeza, darlle, e bueno, intentar saber por onde queremos ir, así, darlle pa diante e o que salga. Que saliu ben. Non sodes un grupo, non sodes de conservatorio, non, é algo autodidata, non? Saístes? Algúnha hai, aí ese alto de aí detrás. Hai quen aprendeu. Aquí a rubia aquí a que nos salva, pero sí, a ver, hai xente que... Pero moitos somos de oído e decir, bueno, darlle a cabeza, queremos facer isto, pellas algunhas nocións, formas algo pola túa conta, tirar pa diante. Así sale despois o que sale. Pois ben. Sí. Bueno, que tal o verán trapalleiro? Como vai estando este verán trapalleiro? Bueno, a ver, realmente este é o segundo festival no que tocamos, pero bueno, a idea era un poquinho pois tocar bastante porque, máis que nada, como somos unha formación que ten tanta xente, a veces é complicado, non estar todos para tanto para ensayar, para tocar, bueno, típico, por exemplo, ele agora se vai estudiar a Hungría, é complicado, tens que cada vez por tres tens que estar como buscando máis xente nun posto, entón é complicado. Entón a idea deste verán era pois tocar un poquinho, bueno, levamos 2 festivais e, bueno, ainda queda un poquinho a ver que tal, a ver se sacamos algunha cousa máis. De momento non temos nada máis, a ver se hai algunha cousilla máis. Algo salirá. A ver, pero... Bueno, decíamos, os Trapalladas son de Monte Alto, non? Bueno, Monte Alto Diplomáticos, Monte Alto moitos grupos. Que pasa en Monte Alto? Falamos antes tamén coas agorafobia que son de Boiro, tamén no Barbanza. Monte Alto como Barbanza, terra roqueira, non? Sí, supoño que cando saliu os Diplomáticos pues marcaron un pouco unha pauta e a mellor se noutros barrios escoitan outras cousas ou non teñen unha referencia como tiñamos nós, pois supoño que eso axudou moito, abrir un camiño que os demais seguimos e intentamos meternos por aí como que tiñamos máis fácil, non? Bueno, supoño que eso contaxou papaqueixos, que ainda que tamén teñen xente que para por Monte Alto, bueno, todo eso é o que escoitas, é o que ao final influe no que faz, e bueno, eso foi o secreto, non hai máis. Aí estamos. Aí estades. Bueno, Trapalladas, xa decimos, levan xa 10 anos tocando, un par de traballos, polo que nos documentamos, tedes ainda un disco de hai un par de anos, non? O Pedras no Camiño, se non me equivoco. Hai proxectos, vai haber terceiro disco de Trapallada ou ainda estades pois movendo este último traballo? Estamos movendo un poquinho este disco, pero tamén a idea, como agora cumprimos 10 anos, pois facer algunha cousiña especial, ainda non son exactamente, pero sí que temos máis ideas, pois. Ou gravar un disco novo, ou quizás gravar algo tipo documental, algunha cousa así, algo tamén para nós, non? Porque a verdade é que moito tempo, paso tempo así voando e bueno, non sabemos aínda, pero sí que hai algunha idea de facer algo, pues eso, para este ano. Moi ben, de momento. Pois nada, mentres agardamos polo terceiro traballo de Trapallada e polo concerto que van dar agora mismo aquí no Castelo, pois disfrutamos coa súa música en directo, ska, pum e raíces galegas dende Monte Alto, Trapallada Ska. Galiza baila ska, hoy. Comezou a festa e xa estamos a tocar, a xente de Galiza está bailando ska. Comezou a festa e xa estamos a tocar, salta, baila, sen parar.
muros se está bailando ska. Comezou a festa e xa estamos a tocar. Salta, baila, sen parar. Galiza baila ska, oh! Comezou a festa e xa estamos a tocar. A xente de muros está bailando ska. Comezou a festa e xa estamos a tocar. Salta, baila, sen parar. Seguimos no Castelo Rock, estamos aquí en Muros e agora temos a un dos organizadores deste festival, que é Pedro, da asociación, a ver se me sale ben, Asociación Cultural Deportiva e Recreativa Praia do Castelo de Muros. Bueno, segundo día xa, díxeno ben o nome ou non? Primeira cousa. Non. Deportiva e recreativa non, recreativa deportiva, pero todo demais perfecto. Segundo día, liados de chollo hasta os topes, como vai indo? Bueno, pois a verdade é que onte non acompañou o tempo, pero, bueno, ao final saleu bastante ben, a xente aguantou a chuvia, e ao final, pois, onte quedamos contentos, e hoxe esperamos que haxa o doble de xente que onte, polo menos. Bueno, de verdade que hubo xente, o día estaba fodido, pero bueno, este ano, o que está vendo, por desgracia en todos lados, porque as últimas 4 fins de semana, 3 choveu, non sendo Talajoña, que foron os que zafaron, o resto da xente caeulle a chuva, pero bueno, aquí no país é o que hai, non? É o que hai, aquí vivimos e aquí sabemos a que nos arriesgamos. Pois bueno, nada, a pregunta que facemos a todas as asociacións, coñécesevos polo festival, non? A asociación fai o festival, pero seguro que a Asociación Praia do Castelo fai máis cousas que montar un festival. Contanos así, nunha liña, que facedes aparte de montar esta festa guapa aquí en agosto? Vale, pois por exemplo este ano, para empezar, subvencionamos a grupos locais do Concello de Muros que cantaran un mínimo de cancións, un mínimo de porcentaxe de cancións en galego para gravar discos en estudio, por exemplo. Aparte deso, pois bueno, recaudamos diñeiro con actividades culturais como poden ser charlas, monólogos, gaiteiros, o que sexa. Que tal o apoio das institucións? Concello, Diputación, Xunta, que aí axudan, polo menos non impiden, ás veces co que fan iso se achega, tedes apoio ou non? Bueno, o apoio está aí, sí, o que pasa é que eu creo que non é o que debería de ser. Eu creo que é o que deberían de poñer un pouco máis da súa parte para que isto, que eu o día de hoxe poder estar máis tranquilo e máis toda a xente que traballa aí dentro. No, porque no fondo aquí en Muros igual o evento cultural máis importante que se fai no ano, non sei a verdade, pero igual é o Castelo Rock. No, seguro que é o Castelo Rock, sí. Bueno, sodes unha asociación, a xente que traballa aquí, a inmensa maioría son voluntarios, imagino, non? Como montades isto? Como se fai para montar un festival de 2 días, de 10 bandas, de... Vaya, pois eso, onte, non sei, 1000 e pico, 2000 persoas, ou sei, pois igual 4 ou 5000 persoas, como se fai iso? Pois nada, aquí traballase, esta é unha asociación, como dixestes, sin ánimo de lucro. Aquí somos 7 na asociación, somos os que traballamos todo o ano para xuntar, intentar recaudar algo para chegar ao final a este gran monstro que é o Castelo Rock. Todo demais son xente voluntaria, son compañeiros que son socios da asociación, ademais, que pagan unha cuota ao ano. Aparte de estar traballando aí, pagan a súa bebida, pagan a súa comida. Bueno, gracias a eles é posible facelo. Bueno, 7 edicións, non me equivoco, no, do Castelo. Esta é a 7ª, ou equivocome, que xa estamos en outros festivais. Cantos semades? 11. 7 foi a semana pasada. Vale, 11 edicións. Vai haber Castelo entón para moito máis tempo, non? Bueno, que acabe o deste ano, desde o lunes pois veremos se hai Castelo 2015 ou se non hai nada. Ten que haber, non, ten que haber. Porque aparte a asociación, bueno, no peor dos casos, o que iba a seguir facendo traballando pola cultura de Muros sobre os grupos daqui da vila, eso seguro, non? Efectivamente, pero bueno, tamén chamamos Castelo Rock a un gran festival que igual pode
pode facerse máis pequeno tamén, tampouco teríamos moito problema por encollelo un pouco se nos salira mal nalgúna edición. Sí, bueno, eso pásanos a todos, ¿no? Porque vaya, nós tamén sabes que andamos en festivais e a veces é máis grande, a veces máis pequeno, pero é así. Bueno, máis nada, que o Pedro está máis que liado, que estamos aquí a piques de comezar a segunda xornada. Nada, xarros moita sorte, que vaya todo ben hoxe, que vai a ver seguro Castelo Rock 2015, bueno, unha apertiña e miramos aí dentro, vale? Vale. Bueno, deixábamos aquí, seguimos. Vale, gracias. Saltando barreras que ponen outros. Temos selección e a queremos ver chegar. Unha entrada forte xa está lista para animarte, e os berros de apoio seguro non a faltar. Por moito que queiran censurar o noso equipo, seguimos por diante e non pensamos parar. Con loita no campo e paixón dentro das bancadas, gritando a forza da victoria final. Selección nacional. Estamos en Muros cuns da terra, cos Terbutalina, que van tocar hoxe na segunda xornada do Castelo Rock. Que se sinte tocando na casa? Bueno, dillo de Esteiro que son aquí da casa. Voulle preguntar o único que preguntei o único que non é de aquí. No, o problema é que el sí que é de aquí, nós non somos, pero non pasa nada, vimos aquí de boa gana, non vamos queimar ningún tenedor, vimos bastante tranquilos, por ahora. Entón, síguese mantendo vixente aí a rivalidade Esteiro-Muros, como é? Vai haber entón mitad do público cos de Esteiro e mitad co de Muros? Eso é a rivalidade como diplomáticos heredeiros, o mismo, sigue aí en pé, Madrid-Barça, todo, viva la rivalidade. Podemos facer un Wall of Death así, Esteiro por un lado, Muros por outro, e bomba, que chocaron no medio, así todos, así. No, hai bo rollo no concello, no? Interparroquial. Bueno, en todos lados nos levamos mal cos da parroquia do lado, Iso é internacional aquí no país. Bueno, nada, estades aquí, é a primeira vez que vides a tocar vos como Terbutalina aquí, non? O Castelo. Sí. Tedes estado de público algunha vez ou non? Sí, algunha outra vez, sí, cando era gratis. E que
Que esa pregunta profunda, que sensación se vai notar, no? De pasar da baixo arriba e tal, esas movidas. Somos uns profesionales, joder, non hai ningún tipo de presión, sabes? É como se fóramos tocar aí a Benicassin ou así, pois sería o mismo, non hai presión de ningún tipo. No, ni sendo na casa. O máis así que, polo menos pola miña parte, non sei deles, que estando de público molleste tocando non. Bueno, depende onde ven a chuva, Bueno, si chove de lado... Bueno, nada, vides presentar un pouco a Muerte aquí tamén, non? Xa o tocaste, imagino, algunha vez aquí, non? En Muros ou non? É a primeira vez que vides co disco novo aquí? A primeira vez que vimos con todo. A única vez que tocamos así cerca foi en Abelleira, Campo de Cortes, aquí ao lado, claro. Son... tamén en Muros, pero bueno, que é Muros, La Villa e el Puerto é a primeira vez. Claro, isto leva a puertos, había que negociar, había que pedir permisos e toda a historia, sobre todo por o tema de Carlos, que non deixaban entrar por un problema que tuvo aí de buque escuela. Furtivismo, non? Claro. Bueno, está dicindo un disco por ano casi, ¿no? Dende 2011. Non vos decir todos, igual non me acordo. Hostes para todos, Ritmo Serbio, Broncodilatador e agora a Muerte. Isto como vai seguir? Así para sempre ou...? Home, pois tampouco podemos prometer nada, non? A xente que nos espere que somos aquí unhas máquinas de crear tampouco, non? Hostia, pouco a pouco. Se salen temas, gravaranse, se non salen, pois non se grava e jodedesmos todos. Tocades as mismas, hai moitos grupos que van tocando 20 anos as mismas cancións, Despois vamos coller os descartes que xa non tocamos, empezaremos a tocalos outra vez e quitaremos remakes así do disco, en plan remasterizado e tal. Está todo estudiado en realidad, E despois separarse, xuntarse en 10 anos e volver... Sí, 11 anos, sí. Xa queda pouco para eso, Bueno, vimos que ven por aí que non quere salir por detrás o que é o técnico de son, que tamén grabastes con él, no? En Estudio Aponte, co Tomás. Que tal a experiencia ali co Tomás en Roxos? De soltera. Viva 13-14. Que tal co Tomás ali no estudio grabando tal? Ben. Que vamos dicir ahora que... Está aí que... Non escuto que vai falar. Moi mal, non volvemos gravar ali. No, ben, ele é de puta madre, fixemos boas mijas e ven con nós por aí a festa o jueves. É bo rapaz. E nós tamén, así que todo queda na casa. E veña outra pregunta así máis profunda, a ver. Nos anos 80 había mogollón de punk e tal, tipo, bueno, cando empezou Siniestro, toda esa historia, era unha época, bueno, complicada a nivel de crise, sobre todo na costa, e agora nesta, bueno, 2010 pa diante, nova crise e volve o punk. Eu que sei, Novedades Carmiñas, Eides Vos, grupos que facedes a parte punk semellante que se facía daquela, e volve a triunfar. Hai relación ou é porque cadrou? Home, pois non sei, unha referencia obviamente claro que foi os primeiros Siniestro Total ou cando se como aquí, obviamente é unha referencia para calquera grupo punk que sala por aquí, ten que selo, sabes? Obviamente hai unha referencia, pero non sei, se ten algo que ver ca crisis. Pode ser ou non. Queda todo no aire. Pero no digo tamén, bueno, sabes que no punk está o rollo este do no future e todas estas historias, pode ser que se... Pero nós somos outro estilo, somos máis viva la vida, home, non nos queixamos, é todo cousa bonita todo aquí, veña, birras para todos, aquí un calimocho de vez en cando, se pode ser con Rioja. Non hai problema. No, Rioja mellor que Mencía, porque Calimocho, aí vamos ter un problema, Non, a mí mellor Mencía, pero, joder, se estás fora, habrá que tomar Rioja. Somos unha banda internacional, joder. Entón, o gastropunk é punk divertido, non é punk suicida? No, divertido ante todo, ca barriga chea tamén. Gastropunk fomos perdendo un pouco. Xa non hai gastropunk entón na música de Terbutalina? Hai, pero cada vez que tocas en festivales un pouco máis grandes, non? Nós empezamos en festivales máis pequenos, ahora un pouco máis grandes. Os caterings van a peor, digo. Non, sí, eso é unha queixa de moitos grupos, iso. Un estudio do que se come en festivales que están de puta madre e de outros que din que están de puta madre son rollo así, derrame, non sabes, e tal. Poncho un capacho de millo, non sabes? Capacho de millo, eso é tal cual, ou bolsa de olivas, sabes? Unha bolsiña de olivas así encima dun plato de plástico, pensa que podes tocar con eso. Por eso, que nós non vamos a mentir a ninguén, sabes? Gastropunk estáse acabando. Por culpa dos festivales que non poñen bo catering. Non como Castelo, que hai bo catering. Eche decir eu, porque a nos polo menos non son as empanadas de zorza máis de luras que estiveron, a verdad que ben, A veros, pero... Para que non nos chaven máis, e dixo, estes son os cabros, non nos chamamos. E se veñen, poñemos de comer mal.
Bueno, xa para despedir, eu queríamos pedir que saudase de o noso ex-reporteiro, vamos a decir, bueno, ainda está, témolo aí castigado, o Víctor, que lle mandades un saúdo porque está el doído, non? Despois da mega entrevista que me fixo no Repercusión, que estamos aí cortando as partes negativas para poder emitir, bueno, un saúdo para o Víctor, se podedes. Sí, home, Víctor, non pasa nada, non te preocupes, non estamos enfadados contigo, sabes, podes nos saludar, non tes por que apartar a mirada nin nada. Todos se nos equivocamos. Sabemos que estás no Boiro Dance con Paquirrín, tío. Así que paso ben con el, que nós aquí xa todo mesmo pasaremos, va. Bueno, pois xa sabedes, pois que non estades ali no Boiro Das con Paquirrín, que bueno, o que hai, tedes aquí no Castelo Rock os Terbutalina, dándolle moita brasa aquí en Muros. Mais nada. Qué bonita está. Perdes usas, cúpiche unha baldosa. Eu tamén escupiría se me pisaran todo o día. E chegas tarde a clase, suspendes un examen. Estamos agora cunha das bandas que vai ser, bueno, un dos pratos fortes desta segunda xornada, o grupo galego Machina, que, bueno, chegou aquí a Muros a traer a súa música. Que tal o están tratando aquí de principio así a chegada a Muros? Por lo menos o tempo respeta, o se parece. Sí, por lo menos o tempo respeta, ¿no? Ben, moi ben, a verdade é que é un placer vir a Muros, esta tremenda vila tan bonita, ¿no?, que temos aquí. E moi ben, temos a ganas de tocar e todo, porque as probas foron moi ben e estamos a tope. Sí, a verdade é que onte, bueno, o tempo non acompañou, como, bueno, xa nos contou tamén antes Pedro e tal, o da organización, pero dende logo o son sí que estivo moi ben, o sea, o que montan aquí está ben, preparado para que haxa unha boa festa. Sí, estamos nas probas e en xeral
bueno, o noso manager Diego que estuvo abaixo controlando dixo que en canto a son que é moi potente. A verdade é que sí, funciona. Entonces, si non metemos moita pata, todo sairá bastante ben, esperemos. Pero bueno, entón non meter esa pata, non, Gonzalo? A cousa está rodado, non está rodado o directo de Machina. Este ano estás tocando aparte bastantes festivais, non? No verán, bueno, normalmente non había moitas datas no verán, pero este ano virouse en algún cartel a Machina. Sí, home, vimos de tocar onte no Cruceiro Rock, en Vila de Cruces, a verdade que vimos bastante contentos, ojalá foran todas as fin de semanas así, é dicir, para unha banda como a nós, que é difícil encaixarnos e sobre todo integrarnos nun festival con un cartel así moi pouco definido, non? Como podría ser o Resurrection, que sea máis cañaburra. E o de salir a tocar, depende de como te a nevera cando acabemos a entrevista. Sí, porque no fondo quixas en moitos grupos, non? Bueno, Machina, para que nos coñezan, é un grupo que, bueno, unha banda de metal, podes decir, ou de hard rock, máis metalera, máis ben. E claro, os grupos aquí que son así máis folkis, digamos, ou incluso rock bravú, sí que teñen máis oco en festivais, non? Me imagino que os metaleiros botaredes en falta que non se fagan máis festivais dese tipo, non? Porque vaise moito, e eu como monto un festival recoñezo, non? Vaise moito folk, vaise moito rock bravú, pero non se vai moito metal, non? Eu creo que se bota máis en falta, non dicimos con ánimo de nada, botas en falta máis cultura musical, máis abertura de orellas, menos presuicios, a hora de meter unha banda como a nós ou como a In Vivo, como a Now, como a, bueno, miles de bandas que hai no país facendo, bueno, un pouco de estaca. Pero bueno, hai que intentalo e rolle as orellas aí ás organizacións. Bueno, estivestes onte en Vila de Cruces, que tal foi? Porque tamén había problema coa chuva, polo que decían, cambiaron a ubicación ao final, non? Respondeu, funcionou no novo sitio? Sí, funcionou, cambiaron para a Praza do Concello, cubriron, entón, claro, fomos resguardados da chuvia e moi ben. Agora, claro, nos pechamos o festival e entre retrasos e tal, claro, acabamos tocando ás 4 da mañán, que xa estás un pouco xa costa, non? Pero bueno, moi ben, a verdade que ben. A xente aguantou hasta o final, demos ali caña e vimos contentos. Estivestes presentando, imagino, igual que aquí hoxe, pois o último traballo que tedes que é a Síndrome de Nerón, non? Como está funcionando, bueno, sobre todo nas salas, que foi primeiro unha xira por salas, non? A xente como responde, vos nos miramos vos en Bueu, no Toulouse, a verdade que moi ben, sorprendeu-nos moita xente, a xente moi metida, vos como mirades? Ben, vemos a verdade que a Síndrome está funcionando moi ben, así como, bueno, pues tuvemos un pequeno parón co segundo disco largo que sacamos, non? Que foi Gonzalo sobre o silencio, que máis que nada por motivos persoais, pois o deixamos un pouco aí de lado e claro, ahora volver con un novo proxecto e ver que a xente responde, ver que os coita, que o demandan incluso en físico, porque temos o en digital e hai xente que che ven e di, oye, tens que ter disco en físico porque quero mercarcho e quero telo, non? Pois a verdade que estamos moi contentos, non? E funciona moi ben, os temas son moi cañeros e, claro, o directo é o que nos mola, entender, non? Porque o anterior sobre o silencio, falo de memoria, igual meto a pata, pero era aquel disco que viña nunha caixa que era como un hexágono, que era unha cousa sorprendente. E agora cambiades, por que se cambio dun disco, pois unha presentación moi cuidada a digital, veña, motivo económico solo foi iso ou non, foi... Non por qué? Foi un pouco todo, non? Xa non só motivo económico, porque, bueno, pensamos, valoramos facer unha edición física, pero realmente o que nos apetecía facer era un pequeno formato, un EP, 5 temas, entón preferíamos facelo en digital e volcámonos sobre todo na parte audiovisual. Temos 3 videoclips, estamos agora pues, ainda en produción dun propio que vamos a facer e facer incluso o 5º videoclip e despois pechar e facer novos temas e pues, facer, igual completar e facer un disco ou facer un novo disco inteiro. Eso xa depende das ganas de traballar que teñamos no local de ensaio. Sí, porque iso é unha cousa, non? Que se está... Houbo, bueno, polémica, houbo discusións polas redes se morrera xa o formato longo do disco, non? A mogollón de grupos están facendo iso, sacar xa incluso non un EP como a vos, sino temas soltos, co videoclip, co apoio do audiovisual e non irse a un traballo de 12 temas, como se facía antes, que che viña o disco grande, que o lías, que o abrías, que mirabas todo por dentro, lías as cancións. Realmente cambiou tanto iso? Ese é o motivo final? Fundamentalmente é un problema de financiación. Ao final fan falta cartos para entrar nun estudio e gravar con garantías, editar con garantías, facendo o que ti queres facer, intentar ter unha distribución e que chegue onde medianamente te demanda. É que eu creo que iso é que ao final é o que decide que vayas quitando
unha canción, que volviques con videoclip. Se queres facer un bo videoclip, hai empresas no país que saben facer e che fan ben, pero claro, os traballos hai nos que pagar, da mesma maneira que as bandas queren tocar nos festivales e teñen un caché, pois esas empresas tamén. Xa non sei por onde iba. Gústanos esta fórmula, ademais permítenos, non sei, moita máis flexibilidade. Tamén, eso, tuvemos partes da nosa etapa, por exemplo, como che decía, con Sal sobre o silencio, que pois vímonos un pouco abaixo, pois non podíamos ensaiar tanto por motivos personais dos diferentes componentes, e isto permíteche máis flexibilidade, ir sacando cando podes, sacas. E sacas un disco, sacas un videoclip, e se sacas 5 temas, sacas 3, que poides. A verdade é que está ben, nestes mundos flexibles hoxe en día, que todo é flexible, pois... Todo temporal por horas é flexible. Adaptarse a un borrero, ao final, non? E bueno, tamén estivestes nos premios galegos da música, non? Do ano pasado. Como foi a experiencia? Notastes repercusión? Nos miramos o bonequiño nun concerto no Sion de Fora, hasta non se foi en Boiro, no? En Boiro, foi en Boiro onde levastes? No, vámonos a Tabarra a Ferrol. O Artabria, foi Artabria, non? Bueno, aparte da experiencia de estar ali e de vivilo, notastes, non sei, que a xente que igual coñeceu máis a Machina polo feito de hoy, están aí galardonados e tal. Sí, eu creo que xente que ao mellor non os coñecía para nada, incluso do mundillo, pois ao mellor hai xente que non nos cataloga como metal ou que sei, o das etiquetas é un fenómeno moi complexo. Sí que notamos, non? Que ao final, pois, incluso a organizacións que te contratan ou salas que te contratan, pois poñen aí o logo, non? De gañadores do... Para nós, fundamentalmente, é un recoñecemento da xente que toca tamén, porque ao final son socios da Asociación de Músicos ao Vivo que votan e deciden que, como calquera dos outros candidatos que había, ao final isto é moi subjetivo, claro que é. Pero, bueno, deciden que foramos nós e nós encantados, claro. A repercusión, sí, pouco a pouco. Nós, a verdade é que sempre dicimos que somos unha banda de fondo. É dicir, para ben e para mal, pois as cousas que imos conseguindo son moi a largo plazo, con calma, é o que nos queda, é a nosa... E imagino que precisamente o que decías ti, que o premio fose dado polos propios músicos, non? Que non fose algo, bueno, que como se estila agora. Agora é todo concurso no Facebook, e o que ten máis amigos leva o premio, non? E a banda que non ten amigos non leva premio, que o reconhecimento é esa, pois, dos profesionais, coas polémicas que puido ter, non? Que hai xente que digo, home, nós non podemos votar, non? Os que non somos músicos non votamos a banda, pero no fondo para vos, como músicos, imagino que será pois mellor aínda, non? Máis reconfortante, como, non? Sí, claro, ademais, é dicir, vas a aquelas festas que organizan e ves o resto de nominados e falas ca xente e a xente fala contigo, incluso xente que non te conocía, que do ámbito do folk ou do tal, que dicen, joder, vos outros Machina, pois vimos o tema que presentastes e tal, a verdade, joder, moi ben feito, eu que sei, relacionaste, conoces xente, a xente interactúas, a xente que non te coñece, coñécete, a verdade é que, bueno, para nós é, pois sí, o que diste é reconfortante, é unha recompensa tamén, que, joder, ao final levas aquí moitos anos, isto ao final tamén parte de traballo, falo porque te gusta, pero agradecese, claro. Bueno, pois máis nada, deixámolos que tamén están casi xa piques tamén de ir po escenario, cando acaben os Cero, que vai comezar agora mesmo. E nada, quedáis aquí con Machina, metal galego, dende hoxe, aquí hoxe en Muros, dende o Castelo Rock. Esta canción recórdanos que nunca podemos deixar de barrar. Silencio cadea, luz amor,
rompo silencio, no que te estás a afogar. Rompe o sea, rompo silencio, no que te estás a afogar. Rompe o sea, rompo silencio, no que te estás a afogar. Rompe o sea, rompo silencio, no que te estás a afogar. Rompe o sea. Rompo silencio, no que te estás a afogar. Rompe o sea, rompo silencio, no que te estás a afogar. Rompe o sea, rompo silencio, no que te estás a afogar. Rompe o sea, rompo silencio, no que te estás a afogar. Rompe o sea. Estamos aquí no que estáis de Vendetta, que vais a ser a banda encargada de fechar esta 11ª edición do Castelo Rock aquí en Muros. Bueno, a primeira pregunta vamos a falar yo en castelán, que igual non nos entende moi ben o galego, si. Entendemos galego ou non? Como vai? Se intenta. Entendemos. Pois veña, sí, de momento sí, ¿no? Pois vale. Bueno, recién chegados de Navarra, ¿no? ¿Qué tal a viaxe? Como foi? El viaje largo. La verdad es que vís lejos de cojones, pero... O cudo mundo. Pero no, pero se viene a gusto, Se a gusto, ¿no? Sí. Porque no es la primera vez que venís aquí a Galicia, ¿verdad que no? No, no es la primera, no. Ya será... Iremos por la cuarta vez, sí. Pero sin embargo, Muros, sí, por aquí te has tocado en Salceda de Caselas, ¿no? Te has estado alguna vez en Compostela también, algún festival, pero por aquí, Costa da Morte y tal, primera vez, ¿no? ¿Primera vez? Sí, la primera vez que estamos aquí. Hemos estado también en el Furtivo, un par de veces, sí. Sí, pero aquí es la primera, muchas ganas. Y con poco tiempo de hacer turismo, me parece, ¿no? Y de tocar e marchar, ¿no? Jodida, a vida dos grupos, ¿no? Carretera, vir... Un día a las 6 de la mañana y empieza el siguiente a las 12 otra vez. Y caña. Bueno, como sabedes, Vendetta é unha banda que xa ten pois varios discos no mercado. O último que sacastes foi o Fuimos, Somos y Seremos, non? Que te leva un par de anos, no menos, ¿no? ¿Cuánto tempo? En diciembre habrá 2 años. 2 anos. ¿Y cómo vai funcionando o traballo? Bien, la verdad es que muy contentos con el resultado del disco. Sí. Bueno, nada, era unha banda, moitos dos componentes, non todos, pero estaban antes en Escalariac, non? Son xente que levan tocando moitos anos, non? No caso, non sei, de Luisillo, por exemplo, algún máis. Cantos anos levades tocando, xa, contando Escalariac e Vendetta, cantos anos levades? Bueno, pues llevamos un montón de años, como 20, bueno, ni sé yo lo que llevamos, pero bueno, sí, éramos gente de Escalaria y luego hicimos la banda con Pello y nada, bueno, llevamos ya con la tontería, llevamos 5 años dándole caña y bueno, y 3 discos ya a las espaldas y bueno, y esto ya es una realidad, ¿no? E hai proxectos así máis a medio prazo, a longo prazo, o sea, despois do Fuimos, Somos y Seremos, vai haber un novo traballo de Vendetta xa. Dixeronos que había algo por aí que pode ser que entres a gravar. Estamos ya preparando el siguiente disco, que verá la luz finales de noviembre, diciembre. Y bueno, estamos trabajando a tope y bueno, gran disco. Sí, gran disco, la verdad que sí. E bueno, xa para acabar, porque xa están empezando o seguinte grupo, para que non coñeza Vendetta, que fai Vendetta? Cal é o estilo de Vendetta que se vai mirar aquí hoxe en Muros? La verdad que hacemos de todo, pero lo que hacemos es echarle ganas y liarla. Y hemos venido aquí en la furgo calentándonos mutuamente, llegando a Galicia con unas ganas del copón de liarla otra vez, y eso es lo que hacemos. Aportamos todo el alma, echamos toda la puta carne al asador, pero con ganas. Muy bien. Pues nada, vamos a deixar xa que está comenzando un concerto, un grupo a tocar. E nada, Vendetta dende Navarra ata Muros, moita música, moita tralla para pechar hoxe o Castelo Rock a 11ª edición. ¡Vamos a subir!
momento ya. Y nos queda un rato, no nos queda más que dar las gracias. Millesker, gracias de verdad. Galicia, es un puto placer venir así hasta estas tierras. Corazú Radio. Zure elboroa, haupa irradio. Que xa empezaron. Que non? Ese ruido é o dos chouripáns. Tía, no Twitter hai fotos. A ver. Mira. Pero estas son do ano pasado. Ah. Comienza el show, ahí fuera en la calle se respira la tensión. Extraños en la hoguera, reventa el botellón.